Hoxe queremos falar con outra parte importante do mundo do fútbol, a que non ten seguidores apoiando nos campos onde vai e que salen aplaudidos maiormente fano en tono irónico. Estamos con Marcos Ordóñez, árbitro de fútbol. Que tal? Moi ben, boas tardes. Pois estou moi agradecido de que vos acordedes do colectivo do arbitral, que bueno, normalmente nestas cosas, as entrevistas, os premios, todo isto, pois son nos olvidar de nós, pero bueno, como creemos que somos uns deportistas máis, os agradezco a invitación. En que momento te interesaste polo arbitraxe? Bueno, a verdade que non son un árbitro vocacional, foi de casualidade. Estaba traballando en Madrid e acababa de estudiar a carreira naquele momento e fui a Madrid. E, bueno, pois con ganas de seguir xogando a fútbol ou de conocer xente desto, pois un compañeiro meu de traballo recomendoume que chamara a Federación Madrileña de Fútbol e eu busquei a Páginas Amarillas, pero co ánimo de buscar un equipo para xogar. Bueno, pois equivoquei o teléfono, collí un señor que estaba na colegio de árbitros, moi amable, nunca olvidarei, dixo que a típica chulería madrileña, dixome que o que tiñan ali era un cursillo para ser árbitro, que empezaba o lunes. Bueno, eu acababa de chegar a Madrid e dixen, bueno, pois apúnteme. E así, pois, saquei ali o cursillo, e ali empecé a arbitrar, fútbol 7, chavales, bueno, despois, cando regresei a Galicia, pois, seguí, e aquí estamos. O sea, que foi meramente casual. E cando empezaste a arbitrar, fijabaste en algún árbitro de primeira división? Sempre te fixas, non? Si lógicamente, cando estás vendo un partido, pois, como árbitro que son, pois sempre me fixo nos árbitros, claro que sí, intentar aprender cousas, colocación, como se dirixen os xogadores, como gestionan situacións conflictivas, pero no que máis me fixei sempre son os meus compañeiros, nos de terceira división, de segunda B, compañeiros da Coruña, de Ferrol, que iba con eles de asistente, pois eso quizá foi o que máis que aprendín. E agora, que árbitro é máis do teu estilo, en primeira división? Primeira división? Bueno, non son moi partidario do estilo que actualmente existe en primeira división. É difícil de decir. Conozco a algúns, por exemplo, Carlos Velasco Carballo foi unha persona que me chamou a atención do inteligente que é, de como gestiona os partidos, por exemplo, pero podría decir tamén os galegos, Julio Amoedo, Nacho Iglesias Villanueva, tamén recentemente ascendeu a primeira división, son xente na que me fixo un poquinho máis por a relación personal que teño con eles, nada máis. Os equipos de aficionados suelen entrenar 3 días a semana. Vos tedes entrenamento conxuntos ou cada un mantén a forma pola súa conta? Sí, esa é unha moi boa pregunta. Esa é, quizá, o gran desconocimiento que hai, non? Que pensan que nós, pois, eso, limitámonos a coller o silbato domingo e se acabou. Non, nós temos un preparador físico, temos uns entrenamentos, temos unhas pruebas físicas. Ao mellor tiñamos que distinguir un poquinho que as categorías que dependen do Comité Gallego de Árbitros que as categorías regionales. Regional preferente ou preferente autonómica, como se di agora, e terceira división dependen do Comité Gallego de Árbitros. Entón, aí hai unhas exigencias a nivel pruebas físicas e a nivel entrenamentos e a nivel asistencias a clases técnicas, a nivel exámenes, en fin, temos bastantes probas que nos obligan a entrenar. De feito, estamos obligados a entrenar, ao menos na pretemporada casi todos os días entrenamos, de cara a facer as pruebas físicas de inicio de temporada. Se non pasas esas pruebas físicas, cada vez máis exigentes, pois non poderíamos pitar. Temos que esperar a seguinte convocatoria. E agora temos outras, o 4 de febreiro en Santiago, que tamén son como unha riválida. Entón, cantos días entrenamos? Polo mínimo, durante a temporada, 2. Actualmente en el Viña, na universidade. Na pretemporada, como os equipos, pois 3, 4 días. E por que se ven árbitros pitando en terceira regional con sobrepeso e sen moverse do medio campo? Sí. A verdade que eu tampouco consigo entender por que se siguen vendo eso. Eu entendo que como decía antes, habría que distinguir un poquinho do que depende do Comité Gallego de Árbitros, regional preferente e terceira división, que aí xa non hai esa clase de árbitros, porque sería imposible que con sobrepeso se pideran pasar unhas probas. Distinguiría eso das categorías regionales, terceira regional, segunda regional, incluso primeira regional, con todos os respectos, pero quizá sí que habría que aumentar un poquinho o nivel de exigencia, que pasa que hasta ahora non se puido porque había moito déficit de árbitros. Necesitaba xente que pitara, que sacara os partidos, senón non habería fútbol. Ahora mismo hai suficiente cantidad de árbitros como para aumentar o nivel de exigencia. Entonces, esperemos que ese espécimen que dices ti, que yo vou chamar así, de os barrigudos e todo eso, pois eu entendo que debe de ser unha especie en extinción. E agora falemos un pouco da túa traxectoria.
A zona da costa é máis difícil de arbitrar que outras zonas? No, para mí é máis bonita. Para mí é máis bonita. Eu, a medida que fui ascendendo de categoría, o que máis botaba de menos era un pouco que viña a costa. Para mí é a categoría máis bonita, quizá porque eu son da zona, pero para min en trato personal, en viaxes, en comportamento dos xogadores, para min é mellor, con moita diferencia superior ás da Coruña, ou de Vigo, de onde sea, non? Que pasa? Que ten unha fama ao largo da historia de persoas conflictivas, pero en realidad tamén é conflictivo a zona das Mariñas ou da Coruña. Penso que a xente de costa vai máis de frente, é a única, pero iso eu admiro, non? Que son máis directos, pero para min é máis bonito incluso. E actualmente en que categoría estás arbitrando? Preferente autonómica, estou en preferente autonómica desde fai 6 anos, aí estamos. En que se basa a federación para dicir os ascensos e descensos? Pois, nos enchufes, claro. Non, é broma. Non, hai uns baremos, ao final do ano van ver uns señores informadores da federación, pois van ver uns partidos e puntúan. A eso sumamos unha serie de coeficientes por probas físicas, por probas técnicas, por asistencia a clase, etc. E sale un criterio final. Se estamos nos 7 primeiros, pois vamos a unha fase de ascenso e bueno, en esa fase de ascenso pois decídese, dependendo das plazas que haxa, os ascensos. Así de sencillo. E que sentiches que a Asociación de Clubes de Galicia che nombrara o mellor árbitro de preferente? Pois, en primeiro lugar, unha gran sorpresa, porque non creo que sea o mellor árbitro de preferente. Pero, bueno, foi, sí, nombrar os equipos, os entrenadores, os xogadores. Sorprendido e moi agradecido. Sobre todo, ir a unha gala na que estaban esa xente tan emblemática do fútbol galego, que eu pudera estar ali compartindo aquel día con eles, pois moi sorprendido, moi agradecido e a verdade que un gran orgullo. Cal foi o partido que arbitraches con máis tensión polo que se xogaban os equipos? Bueno, é difícil, a pregunta é difícil porque partidos con tensión prácticamente ahora a certos niveles de temporada son todos, pero quizá compitei o ano pasado un Arousa Choco, que xogábamos o ascenso a terceira división, no estadio de Lomba, cheo con a gran tensión a última jornada de Liga, pois foi un partido complicado de gestionar, pero bueno, poderíamos decir moitos. Partidos que xogaban moi importantes, non? E como asistente fases de ascenso a segunda B, partidos de segunda B en Gijón, en Santander, partidos con moita repercusión desde a terceira división a semana pasada nun Racing de Ferrol Pontevedra, bueno, pois vivindo situacións e indo a campos que cando empecé a habitar nin de lonxe me imaginaba que iba a estar sendo partícipes dun espectáculo como ese. Algún partido que arbitraches foi emitido por a TVG2. Sinteste máis presionado porque se poden ver os fallos que se cometen nalgúna xogada? Bueno, en realidad aí hai dous aspectos a ter en conta. Por un lado, sí, está claro que podes mirar con máis lupa, non, a situación, pero por outro lado ten a volta de folla, que cando acertas, son as cousas que che din no campo, que che di a xente, que che di non sei que, despois vela pola noite na televisión e dices, bueno, pois, non, aquilo que parecía o fallo máis grande da historia do fútbol, que era o que che din moitas veces os xogadores, cousas clarísimas, que eran clarísimos e tal, despois velo na tele e daste cuenta que acertaches, entonces eu personalmente vexo caixa a tele, porque despois as imaxes pon a cada un no seu sitio, e aquela persona ou aquela xogada que parecía que nos dicían que era clarísimo, pois ao final ver na televisión non hai esa claridade. Estou esperando que algún deses que me di clarísimo despois pola noite me chame. Tuveches medo de ser agredido en algunha ocasión? Non, o que está neste mundo sempre ten situacións desas, de conatos de agresión ou de situacións de riesgo incluso físico, si, en algunha ocasión houve de todo. Pero mira, algunha vez nas unhas charlas de árbitros e tal, que nos ven algún primeira división a darnos charlas a Santiago ou a un clinic e isto, pois, como se chamaba este árbitro que agora está no Real Madrid? Non me sale ahora. Está de asesor do Real Madrid. Pérez Las, non pode ser? No, este... Bueno, pois non me sale ahora. Retirouse fai un ano. Pois ese sempre dicía que o árbitro que nunca tuvo un intento, un conato de agresión, non era o árbitro.
porque a mellor pois era un que se deixaba levar polas influencias, polo público, pois entonces eu seguramente serei moi bo árbitro. Desde que arbitras encontraste como moitos adestradores estilo Mourinho, que che presionan desde o primeiro minuto? Sí, eso hai moitos que parece que se dedican máis a mirar con lupa o que facemos ou o que deixamos de facer, os gestos que facemos, ou si marcamos unha cousa, parece que están máis pendientes de nós que do que é o xogo. Entendo que un entrenador pense que primeiro estar pendiente dos seus xogadores, da colocación dos seus xogadores, pero bueno, hai moitos que, lógicamente, que intentan buscar en nós o parapeto das críticas, entonces están así pendientes. Pero bueno, non creo que Mourinho é un exemplo, para mí non é un bo exemplo do xogo limpo nin do comportamento ideal dun equipo. E que este no Real Madrid, pois, coa repercusión que ten, pois non é unha boa noticia. Bueno, pois moitas grazas, Marcos, por aceptar esta entrevista e coñecer un pouco máis o punto de vista do estamento arbitral, e para finalizar, deixoche que fagas un alegato para que a xente xoven tamén se dedique a arbitrar, que fan falta. Sí, creo que deixas a clave, non? É unha labor que a mellor está mal vista, ou que non ten moito prestigio deportivo, pero que realmente cando entras neste mundo empezas a ver os compañeros, empezas a subir de categoría, a ir a certos campos e a certos partidos, pois daste cuenta que somos uns deportistas máis, que enganchan, incluso, por que non dicilo, ten unha pequena repercusión económica, que penso que para os chavales pode ser interesante, para un estudiante, ou para un así, pois mira, pois ademais de facer deporte, relacionarse, viaxar, compartir os desplazamientos por todo Galicia ou por fora, pois ademais deso, pois ten unha pequena repercusión económica. Entonces, agora mesmo están entrando xente, chavales da Costa, de Carballo, de Coristanco, de Cances, de Cabana, de Cee, de Finisterre, pois están entrando no colegio e están causando moi boa sensación, loitando contra o hándicap que teñen dos desplazamientos e isto, pero estamos entre todos intentando cambiar a imagen nosa, non? Nos somos uns deportistas máis e, por suposto, nos equivocámonos pois un montón, porque é difícil acertar nisto do fútbol. Eu invito a calqueira que os viernes a noite, cando os equipos suelen xogar unha pachanga, os invito a coller o silbato e a intentar arbitrar. Entonces nos equivocámonos un montón, pero os xogadores equivócanse tamén un montón, non? Entonces, isto é o que estamos intentando pois popularizar un poquinho, que o árbitro é un deportista máis, estamos intentando acabar cos barrigudos que non saen do medio do campo, é un deportista máis, con unha persona que se equivoca, pero que intenta facer o mellor posible.